entre eles haberá algún gran poeta galego. Sin más preámbulos, paso a leer quién es o ganante de este concurso. Para este xurado é toda unha honra comunicar que a gañadora da 4ª edición do Premio de Poesía Florencio Delgado Gurriarán é o poema Ancorar toda esta auga, de Beatriz López Tourado.